E así foi. Cando é para mal, dicimos que non sabe un onde a ten. E igual debíamos dicir cando a boa sorte se pon na nosa banda. Porque non é que eu puidese compararme con Manolito, nin sequera con Pepe das Chouzas, que ten un reloxo e foi a Santiago 2 veces. Pero para min, que todas me veñen tortas, era abondo. Unha noite, escoitamos ladrar o cama. Petaron a porta. Era Xaquín do Relance. Pasou. Sentouse. Trouxo o meu pai unha xerra de viño e falaron de canto hai. Fixérase tarde e cotelábamos todos co sono, ata que Xaquín se ergueu e dixo dunha vez a que viñera. Pois eu queríavos pedir ao rapaz, para sacarlle unto, dixe a trosma da miña tía rindo. Falo en serio, xa sabedes que me toca a función do San Roque e corren pola miña conta todos os trafegos da igrexa. Tocar as campás, atender enterros, cabodanos, coidar dos santos. Eu non teño tempo ni lecer para esas cousas. E pensei que tal vez o Balbino, pagándolle o que se acostuma, quixese facelo por min. Pois quero, dixen eu chantándome diante. Os da casa nada o puxeron. E así quedei feito San Cristán. Diz que nunca houbera outro tan novo na parroquia. Cada ano cámbiase de funcioneiro. Meu pai contou que antes puxaba o cura no altar o dereito á función do San Roque e quedaba con ela o que ofrecese máis libros de cera. Pero houbera algúns anoxos, e foi cando determinaron que se tomase por rito de casamentos. Acordouse que Xaquín tiña que darme no comezo un traxe a escoller de 20 pesos ao rematar o ano. E así o fixo. Levou o meu xastre de morás e o primeiro domingo que fun á igrexa estreei o traxe. Ende xamais tivera outro tan bon. Como campas, chacho? Ben se ve que a mitad do mozo está na tenda. Léveme xudas, se este foro vos non vais ás mozas. Todos me dicían algo. Eu sorría e calaba. Era como se da mente para mañá me volvese outro. Tales requilores viñan da xente que me atopaba diario esfarrapado. O que é a roupa? Trátame un segundo ben por fora. O meu trafego dos domingos era barrer, botar agua na pía, acender e apagar as candeas, sacar a caixa das ánimas e tocar a campá. Moitos labores que eu non sabía dicíamos meu pai, que de mozo fora fabriqueiro. Deprendín a xiña. Cando morreu a irmá do perito, botei as carreiras e saíronme ben. Despois estiven 2 días, como eus, tocando a morte, ata que a enterraron. Viñeron moitos curas e eu no remate axudelles a comer a parva na sacristía. Larpei, queixo e pan trigo a embute, e en riba deronme 2 pesos.